Era todo moi bule-bule, moi bule-bule. Había un rebulir da cultura en xeral, non? Do teatro, do cine. Iso que había moitísimos grupos. Era Tespis. E claro, Tespis xa o nome. Contribuía a ir normalizando a nosa cultura. Víamos os actores como xigantes. Cobrábamos unha peseta, xa daquela, cuidado. E Xosé Antón Jiménez ten a idea, a querencia, a chispa de dicir, non, eu quero reivindicar a Manuel Antonio. Había moitas obras prohibidas. Bueno, estábamos aí todos un pouco sendo modernos. A película me parece un triunfo facela naquela época. A persoa máis contestataria e máis rebelde E o que foi, eu creo que o que foi para a cidade tamén, non? dunha Coruña onde pasaban cousas. Colle o primeiro desnudo masculino en galego. Eu non sabía.